crear grupos, fomos a usuarios, grupos, dentro do noso curso da aula virtual, e aquí temos tres pestanas: grupos, agrupamentos, vista xeral. En grupos temos a opción de crear grupo. Unha vez creamos, o vamos a poder editar, é dicir, podemos modificar a configuración do grupo, por exemplo, o nome do propio grupo, eliminalo. Podemos tamén crear grupos automáticamente ou importar grupos, neste caso, se xa os temos guardados de edicións anteriores. Por lo tanto, o que temos que facer é crear un grupo. Poñemos o nome do grupo, non precisamos nada máis, poderíamos facer unha descripción, pero non é preciso, e lle damos a agardar modificacións. Xa teño o grupo creado, entre paréntesis, o número de alumnos, neste caso, que teño matriculados. Eu, se lle dera a engadir usuarios, me aparecerían aquí os alumnos que están matriculados no meu curso da aula virtual, é dicir, os potenciais miembros, e eu podería engadir o alumnado a terceiro ESO A. Por exemplo, alumnado proba. Entonces, terceiro ESO A xa ten, neste caso, un alumno. Podería crear outro grupo que fora terceiro ESO C. Guardaría, engadiría usuarios, e neste caso, pois, podería engadir alumno proba 2. Fixados, alumno proba 1 xa me di que xa está en terceiro ESO A, alumno proba 2, e o engadiría. Volvo a grupos e xa teño o meu grupo de terceiro ESO C. Que teño máis alumnos e quero facer un grupo de reforzo ou de ACIS dos alumnos que teño en terceiro A ou en terceiro A, perdón, en terceiro C, ou incluso podo facer un grupo de reforzo ou ACIS dos alumnos e alumnas que teñan esa condición en terceiro A e terceiro C. Por lo tanto, crearía un grupo e lle chamo, pois, ACIS neste caso. Guardamos modificacións, lle daría a engadir alumnos potenciais, usuarios, aquí os tería, membros potenciais, e simplemente tería que engadilos.